O meu nome é Xaime Domínguez Toxo, son presidente do Ateneo de Pontevedra, son pedagogo de formación e traballo nos equipos de orientación a nenos cegos da provincia de Pontevedra. Estamos hoxe aquí en Ferreira de Pantón facendo un pouco oficial o peche, o remate dun proxecto que leva un tempo xa en desenvolvemento nesta zona da Ribeira Sacra. Contenos un pouquiño cales foron en principio a intención, os obxectivos e como se foi desenvolvendo paso a paso este proxecto de turismo inclusivo. O proxecto nace a raíz da proposta que fai a Xunta de Galicia de celebrar o Xacobeo do ano 2021, de abrir un abano de proxectos que tuvesen que ver co Camiño de Santiago, cos distintos camiños de Santiago, e, segundo, diversas orientacións que se lle podían dar ao que era esa realidade do camiño. Nos enfocámoslo como un proxecto a realizar nunha zona por onde atravesada polo Camiño de Santiago e ao mesmo tempo que concurrisen outro tipo de variables. As máis importantes no noso caso eran a do patrimonio, a da cultura, tanto cultura física como a cultura inmaterial, e todo iso pois facelo adaptado a persoas cunha discapacidade. Ese era o obxectivo deste proxecto. Que vos atopastes aquí na Ribeira Sacra a hora de comezar a traballar? É dicir, é certo que a priori pode ser un destino, un lugar, o camiño, a Ribeira Sacra accesible en algún modo, pero tamén se antolla verdadeiramente dificultoso. Exactamente, vamos a ver, hai distintas cuestións. A zona en si mesma é interesantísima, verdade? O sea, porque ten cultura material, ten cultura inmaterial, ten patrimonio, ten espacios paisaxísticos, ou seja, ten unha serie de componentes que fan desta zona pois un espazo, non diría que único, pero sí cunha serie de características que é difícil de topar noutros lugares. Ese foi, digamos, o que nos orientou a nós para vir traballar nesta zona en concreto, porque nós non éramos daqui, non? Logo, o feito de que sexa un camiño non tan coñecido como os outros camiños que xa estaban excesivamente desenrolados foi outra cuestión que para nós nos resultaba atraínte. A nosa idea é de concienciar aos elementos humanos que tiñan que ver ca administración ou que tiñan que ver ca empresa privada relacionados con esta cuestión. O sea, pensamos que o turismo que nós chamamos turismo universal ou turismo inclusivo ou turismo aberto a calquer tipo de persoa, independentemente das súas facultades ou funcións físicas ou mentais, é un recurso de máxima importancia hoxe en día, porque xa empeza a haber moitísima normativa, xa empeza a haber un interese grande por parte da sociedade en que calquera tipo de persoa, independentemente das súas potencialidades, poida facer turismo e, ademais, que xa é un sector que xa ten o suficiente autonomía e desenrolo económico para que ser atractivo. O sea, nós non queríamos facer só un proxecto de adaptación, queríamos facer un proxecto interesante para a zona que tuvese un retorno económico. O sea, nós pensamos que o turismo inclusivo é interesante tanto para as zonas como para as persoas que traballan na industria turística desa zona. Desta maneira materializouse o proxecto na formación, digamos, de persoal vencellado ao turismo, ás institucións, tamén do ámbito privado, supoño, non? Claro, o sea, hai varios factores que influyen, como é fácil de imaginar, non? De entender sobre esta cuestión. Unha é, claro, que os accesos teñen que ser universais, segundo, o que se chama o diseño universal, que xa é un proxecto que se leva anos traballando, pois, en principio, nos países, digamos, desenrolados, para que calquera persoa, independentemente da súa capacidade, poda acceder a un espazo, a un sitio, a un lugar que se considere interesante ou que se considere formativo. Hai outra cuestión moi importante que traballar nos recursos de aloxamento da zona. O sea, as zonas, por suposto, os recursos de aloxamento, de restauración, hoteleiros ou calquera tipo de recurso debe estar tamén adaptado. Logo, hai unha cuestión tamén fundamental que é a formación dos axentes que van a actuar sobre as persoas que veñan a coñecer a zona. Aí foi onde centramos nós grande parte do proxecto, no aspecto formativo de axentes turísticos que sexan sensibles e que estén formados.
Vemos que, ademais, este xerme, este inicio desta estrategia, digamos, que se pode iniciar na Ribeira Sacra neste senso, xa ten como consecuencia a edición dunha serie de materiais que levastes a cabo, tamén unhas maquetas, todo moi centrado en principio neste Concello de Pantón de momento, non? Claro, nós queríamos nos centrar, digamos, nun microcosmos que sería un concello, porque intentar abranguer toda a Ribeira é extensísima, non nos daría, non, humanamente a nós, para facer un proxecto tan ambicioso que comprendese toda a Ribeira. De aí nace a proposta de buscar un espazo pequeno, un espazo limitado, pero un espazo a súa vez moi interesante, porque Pantón ten todos os elementos que logo son generalizables ao resto da Ribeira. O sea, que por aí a nos parecíanos que tiñamos que facer unha especie de laboratorio de ideas, un laboratorio de probas, de experiencias, que partían dun concello. Nos escollimos Pantón porque nos parecía que era o concello ideal, e queremos agradecer, ademais, tanto ao Concello como aos técnicos do Concello o ben que nos trataron e o ben que nos acolleron, e o corteses que foron con nós, e a idea é a guía, o material, que é un material digamos, de proba, non? Para ver, este é un material referido a un concello que se pode facer generalizable ao resto, a máis concellos e ao resto da Ribeira. O sea, a partir do concepto Ribeira Sacra como un único ente turístico que se oferta como tal e que ten que ir elaborando distinto tipo de material, distintos tipos de recursos. Estamos falando, xa vos digo, de recursos de adaptación, de recursos humanos, estamos falando de recursos de materiais e estamos falando de infraestructuras físicas reais que estén de acorde co resto do proxecto. Ou seja, hai unha serie de condicionantes que fan desta cuestión unha cuestión que excede, digamos, os tópicos que temos sobre o que é unha visita preparada de calquera maneira para que persoas que teñan que vir en cadeira de rodas ou persoas con dificultades físicas ou dificultades sensoriais pasen un día na Ribeira Sacra. Vai máis alá diso, por suposto. O sea, o que se pretende, o proxecto que pretende é casi cambiar o concepto de turismo nunha zona determinada para facelo un turismo moito máis humano, moito máis cultural, moito máis sensible ás cuestións ambientais, a un desenrolo sostible. O sea, está ligado con toda unha serie de presupostos que fan dunha zona algo vivo, dinámico, interesante. Vai por aí. Vemos uns exemplos pequenos, como son unha serie de maquetas que vemos algunha no Ecomuseo de Arxeriz, referida un pouco ao territorio, outra que temos aquí do emblemático Mosteiro das Bernardas. Estos son pequenos exemplos cos que se podería traballar para chegar a determinados tipos de público estes monumentos, non? Exactamente. Aí entraríamos na liña esa que comentei do diseño universal, como podemos facer adaptacións para que sexan accesibles determinados monumentos históricos da zona, e segundo, a discapacidade da persoa, pois esa accesibilidade se cumpra dentro dos parámetros dese deseño. Se estamos falando de persoas invidentes, pois que haxa unha maqueta que sexa tactable, que se poda acceder a ela a través das mans, facerse unha idea, facerse un concepto. Eso non quita que despois persoas invidentes vayan visitar o que é o original, porque no que é a concepción de, digamos, mental ou psicolóxica da persoa, gustalle estar ali, non? Porque podes dicir, pero para que vai ali se non o ve? O que é o sentimento destas persoas, unha vez que están dentro na contorna desos monumentos e tocando algunhas partes concretas dese monumento, é como para unha persoa sin ninguna dificultade chegar á totalidade do monumento. Non podemos esquecer que temos moitos sentidos que desenvolver, non podemos centrarnos nun só. Traballamos exactamente que a globalidade da persoa. Neste concepto noso, o que hai que traballar é a globalidade da persoa, que é unha cuestión fundamental. Pois nós queremos darvos a noraboa pola iniciativa e estamos seguros de que seguramente que é o inicio de algo no que todos debemos implicarnos, incluso a veciñanza, non? Home, claro, xa che digo, é un proxecto onde se ten que implicar todo o mundo, non? O sea, é un proxecto moi humano e é un proxecto onde as persoas ocupan o lugar fundamental e primordial do proxecto. E, ademais, eu non me canso de repetilo, penso que son
no que é o desenrolo económico das zonas son proxectos moi interesantes, que traballar neles penso que, vamos, conlevaría moitísimas alegrías ás zonas. E ademais tamén non esquecer que é un proxecto pioneiro, o sea, un proxecto vanguardista donde, o esforzo sería recompensado. Pois parabéns a vos e tamén o Concello de Pantón por acoller esta iniciativa. Moitísimas grazas.